ellos tres son dos excesos, que ima la fachada gótica da catedral. O show comenzará a 11:30 da noite. O público poderá facer unha viaxe a través da historia e das tradicións que rodean a figura do apóstolo, o camino de Santiago, a cidade de Compostela e a Galicia inteira. Como se prevé unha asistencia máxima de cidadáns, visitantes e peregrinos, desde o concello aconsellan situarse en outros puntos da cidade para gozar dos fogos. As alternativas ao Obradoiro poden ser, por exemplo, o Pedroso, a Alameda, a zona de Monte Pío ou o Monte de Dios, no barrio de Vinte. O remate dos...